Chámome Francisco, son paciente de dermatoloxía no Clínico de Santiago, Chus. Fai uns anos operaronme de un carcinoma na cara, na nariz en concreto. Realizaron unha biopsia despois de operar, a cual dou como cáncer de piel. Este ano, no mes de febreiro, tuve que acudir á atención primaria, pensando que eran unhas verrugas que me habían salido. Resulta que o médico de cabecera sacou unhas fotos e mandounas a dermatoloxía, co cual deronme cita para o 27 de maio deste ano. Desde esa estou en lista de espera para ser operado, xa que o que eu pensei que eran unhas verrugas, pois son uns carcinómanos malignos, parece ser. Entonces, na maior brevedade posible, según o médico, tiña que operarme. Resulta que por lei son 90 días e levo xa 2 meses pasando a fecha límite. Fixen varias reclamacións. En un principio contéstanme que son de prioridade 3, o cual insisto, e digo yo que son de prioridade 2, pídenme disculpas e dime que estou en tempo. Isto pasado xa os 3 meses. Tamén me comentan que se o carcinoma vai a máis, pois que vai ao médico de cabecera. Acudo ao médico de cabecera e dime que me presenten atención ao paciente. Entonces fun a Santiago, dime que aparece unha fecha, a cual non saben o que é, e que pregunte Gil Casares, que é onde está a dermatología. Acudo a dermatología e parece ser que a fecha que eles teñen aí no ordenador é para o 26 de marzo do 2026. Esa sería a fecha límite para operarme, co cual os 90 días, se son prioridade 2, estarían rebasados, o sea, sería caso humano. Eu o que necesito é que me operen xa, porque estánme causando problemas psicológicos, e aparte de eso que se cumpla o tempo reglamentario.